estamos un pouquiño fora de tempo, pero eu creo que podemos, se hai persoas que tal vez haxa de tanto tan interesante como se dixo aquí, aínda que condensado, pero volvemos dicir que será publicado íntegramente, pois se hai alguén que irá facer algunha pregunta. Sí, sí. Espera o micro, espera, José Antonio, espera o micro. En relación á intervención de Emilio Insua. Claro, é evidente a intervención de Emilio Insua, non? Sí. É evidente o que sinalas, non? Da contradición entre a práctica lingüística a academia, non? E os ideais que exponía, non? Pero, se ben a Irmandade da Fala, é verdade que é un cambio cualitativo no tema do idioma, tamén pensemos nas dificultades que tiñan, Quero decir, vamos ao Seminario de Estudos Galegos, que apostou moito polo idioma, e só Parga Pondal publica 2 artigos en 1926 en galego e non volveu publicar. Os outros 2 que apareceron publicados nos artigos sobre ciencias foron pronunciados en español. É dicir, quero decir que no panorama daquela época as contradicións da academia son positivamente certas, pero as contradicións eran moi xerais con relación ao tema do uso oculto do idioma. Eso se pode infravalorar. Logo, outro tema que me parece, o tema de pactar, e que guarda relación ca primeira intervención de Ana. Ana suliñou moito, que é normal, Ana ademais foi a que menos falou e tuvo que resumir moitísimo, suliñou moito o mal carácter de Murguía. E a min isto se me falta un pouco, porque é verdade, é dicir, é un feito obxectivo, que hai recollido nas polémicas que había, pero mal carácter tiñan máis. E sobre todo iso que enmascara moitas veces é que había proxectos distintos. É dicir, vamos a deixarnos un pouco a veces do tema rosa e que se me levo mellor, me levo peor. Por exemplo, o tema de folclore gallego, el chega a Coruña no 94 e el pacta desde o principio. Pacta porque está ca xente que traballara con Emilia Pardo Bazán e pacta con eles para montar unha academia. Quen se nega nese momento a camiñar pola academia? Emilia Pardo Bazán. É ela a que se nega. Por qué? Porque ela está, e ese é o contexto, en contra do regionalismo, que sea clave. É dicir, aí hai 2 proxectos, un que vai, claro. Por favor, é que temos pouco tempo, entonces intentade facer preguntas concretas. Pregúntaslle a Emilio. Son os comentarios, se queres digan non é o que les pregunta. parezca oportuno, si é que tal. Quero decir, Vale, entendido. Entonces paso a palabra a Emilio. Suliñar as características persoais de Murguía, que innegablemente era un home polémico, tal. El pactou moito con Brañas, aí está a correspondencia, e que lle caía fatal, pactou na Asociación Regionalista Galega, e na Coruña, entre outras cousas, para montar a academia, pactou con moitísima xente. Por qué? Porque sabía que o regionalismo tiña unha base moi feble. Entón, suliñar excesivamente o carácter dele, eu creo que hai que ir máis a temas de fondo, de proxectos, non como un pouco se adiantou aquí nalgúna intervención. Gracias. Sí, eu non discrepo do teu comentario, da túa reflexión, efectivamente, tampouco o Seminario de Estudos Galegos foi 100% coherente, sobre todo na etapa que o presidiu Luís Iglesias, non? Que houve un retroceso no uso do galego e tal. Eu creo que non quixen culpabilizar nese sentido a Murguía. Ora, na investigación que eu fixen, chegou un momento en que me formulei esta pregunta, está no relatorio, non a fixen hoxe aquí, pero aproveito a túa intervención para colocala. Por que Murguía, que no ano 1891, nos Xogos Florais de Tui, pronuncia un discurso vibrante, emocionante, sobre a lingua, sobre o rol que debe cumprir a lingua na afirmación nacional do país, en galego? Por que ese mismo Murguía, 1891, non pronuncia ningún dos discursos como presidente da Academia Galega desde 1906 a 1903 en lingua galega? Nin nas ocasións solemnes, nin nas ocasións, diríamos, de petit comité, nin en ambiente familiar, nin en ambiente solemne. Por qué? Eu non teño unha resposta completa, diríamos, a esa actitude. Ahora, temos que ser honestos, temos que partir de que houve esa discordancia entre ese Murguía atrevido, valente, arriscado, que rompe o molde e usa o galego nun discurso de Xogos Florais,
e, por tanto, reivindica un espazo novo, unha normalización de uso, e o Murguía, presidente da Academia Galega, que non agradecía en galego ni siquiera as felicitacións de cumpleanos cada vez que lle facían homenaxe no boletín. Entón, aí pasa algo. E, evidentemente, que os usos lingüísticos de moitos outros académicos non dependían da vontade de Murguía, lóxico. Pero xustamente aí está unha das contradicións que as irmandades, como colectivo, sinalaron e superaron. A mí me parece que hai un avance espectacular na historia da reivindicación da lingua galega cando Ramón e Antón Villarponte educan os seus fillos en galego. Predican co exemplo, non? Decía Antón, frai exemplo é mellor predicador. Pois tal cual. Frente a un uso ritual ou unha reivindicación de nuestro dulce dialecto que non lo hablamos, está a coherencia no uso sistemático da lingua para educar un fillo, para escribir un artigo, para publicar un libro ou para pronunciar un discurso público. Porque ou visibilizas a que a lingua existe ou entón de que sirve a academia. E eu creo que esa contradición está aí. E, efectivamente, pode dar a sensación de que o veño ou de que quixen minorar os méritos extraordinarios de Murguía. Non, para nada. Ahora, temos que ter a honestidade intelectual de afrontar as contradicións, as discordancias ou as actitudes que creemos que deben ser superadas. Un tema que non toquei nas limitacións da academia é o tema feminino, a presenza feminina. Outra cuestión que nos debe facer tamén reflexionar. E adianto que no relatorio vai unha pequena descuberta, non sei se tan importante como a de Aurora Marco coas irmandiñas, pero incluso nun ámbito tan patriarcalizado como a Real Academia Galega en 1906 a 1923, rascando un pouquiño nas entreliñas do boletín da Real Academia Galega, hai presencia femenina. Hai un montón de mozas, mestras, saídas da escola normal, alumnas de Celia Brañas, alumnas de María Barbeito, que andaban a apañar, a recoller folclore nas escoliñas nas que eran destinadas, en Razo, en Mondoñedo, en Brión, en Ordes, en Coristanco, nun montón de enclaves, e que nutren esa sección que durante moitos anos é a única sección en galego do boletín da Academia Galega, que é de folclore, cantares populares. E abaixo están asinadas como recolectoras moitas mulleres que están aínda tamén por descubrir e por estudar. A única intuición que podo adiantarvos é que a maioría delas son escolantes, son mestras. E tamén é unha limitación da academia e temos que recoñecela e temos que reflexionar sobre ela e temos que facer por superala, diríamos, como sociedade. Explicación si hai, porque vamos a ver, eu creo que temos que empezar porque Murguía empeza sendo periodista, despois historiador, sempre co proxecto inicial e co proxecto moi claro desde que é un neno, desde que se está formando en Madrid, porque fala da historia de Galicia desde que ten 23 anos, a primeira referencia. Pero claro, el cando se dá conta de que o camiño político podía alcadar determinadas metas que non lle aquela como historiador, el na faceta política é o aquel de Tui, é a faceta onde el ve a tremenda lagoa de conectar co povo ca fala. A lingua xa estaba conectada con ela, pero ca fala non, e ten que chegarse á fala. El fracasa porque non consigue, nun momento determinado, que consigue? Consigue os lugares da memoria, consigue o traslado de Rosalía con Grantal, o de Tui, tan da memoria como os mártires de Cadal, que ainda hoxe seguimos conmemorándoos. É dicir que, pero que ocorre? Aí houve unha tremenda lousa que non foi capaz de romper. Entonces, el donde se refuxa unha vez derrotado, que el recoñece a derrota política? Nas institucións. E que papel lle asigna a institución? Distinto. El primeiro ten que conseguir unha convivencia que non é doada. Por qué? Porque el, polas cartas que lle escriben, un quere que tenemos que las normas é fundamental e tal. Murguía non está cas normas, porque Murguía as normas tenas solucionadas. Murguía é claramente luxista, en todos os sentidos, cultural e lingüísticamente. Esa faceta pensa que a vai ter solucionada nun momento determinado, pero ela fala non é capaz de conectar. Pero se consigue prestixiar a academia, vai a ter unha autoritas para facer moitas cousas.
Cando falamos da bandeira, de que a bandeira daqui, a bandeira ali, en América non tiñan autoritas. E a prova é que cando, oye, que temos que poñer a bandeira aí, e Curros escríbelle, Don Manuel, díganos isto, non vayamos a meter la pata, porque ele era autoritas. Era a única persona que a tiña autoritas intelectual. E iso explica moitos comportamentos e moitas buscas de tal. Bueno, a miña visión da cuestión, non? É dicir que... Sí, voulle dar a palabra... perdón, pensei que acababa. Non, voulle dar a palabra a Ana, porque pasa moitas veces que as mulleres son moi respetuosas cos tempos, pasa tamén que hai cousas o mellor que queren decir e non. No, a ver, non quero volver sobre a polémica, pero realmente o fracaso da Academia do 94-95 quizás xa que repartir as culpas a 50%, porque hai un momento en que Pardo Bazán se aparta, pero Murguía tampouco é capaz de conseguir, é dicir, volve a ser outro fracaso de alguna maneira, na línea que decía Axeitos, non? É dicir, porque, claro, a ver, evidentemente hai unha tensión entre os membros do folclore capitaneados por Pardo Bazán, de acordo, pero hai un momento que Pardo Bazán efectivamente está en outro nivel, é dicir, este tema pois xa quedou aí como unha experiencia nos anos 83, 85, que xa lle supera, está en outro mundo, non? E entón ela se aparta. Entón, por que Murguía non é capaz de montar aí esa academia? Vamos a ver, a Pardo Bazán nunca estuvo noutro aquel. O discurso que no 1902, cando se inaugura o Centro Galego en Madrid, é un ataque frontal, sistemático, contra el dialecto de Galicia e contra las poetas de sensibilidade lírica exclusiva. No ano 1900 estaba distraída, pero non perdeu a inquina, porque ela defendía o Estado, lóxicamente, o Estado español, era española. Manuel Machado, como lle chama? Usted es la reina Isabel, es la reina católica. Claro, chamalle a reina católica porque foi capaz de facer unha festa e recadar fondos para o folclore galego que estaba ao servicio do folclore español. Pero ela nunca estivo distraída, ni moito menos, estivo sempre como é natural. Deixamos acabar a Ana despois. No, nada, quer decir que é un tema moi complicado e polémico, pero eso que eu creo que aparte de todas as sensibilidades, evidentemente, todas as coñecemos, hai un punto de carácter personal que tampouco hai que esquecer. É dicir, as tensións personais, pois, ás veces facilitan a colaboración e a consecución de un objetivo e outras veces distancian as persoas e fracasa a institución que tratan de montar, non? E eu creo que en este caso tamén habería que tirar por aí. Eu volvo a recomendar, porque xa o fixen ao principio desta mesa, a lectura da biografía de Manuel Murguía da autoría de Xosé Ramón Barreiro, porque creo que algunhas das cousas que están saindo creo que a xente que a leste me daré desa razón, están moi ben recollidas neso. Entón, dado que estamos neste ano do aniversario e que, por desgraza, Xosé Ramón Barreiro non está connosco, pero sí deixounos, aparte de outras obras e aparte da correspondencia que editou con Xosé Luis Axeitos, deixounos esa biografía. Entón, por exemplo, unha cuestión que acaba de sair, que é a cuestión da... non acordo exactamente, ten unha palabra que non é mal carácter, pero non lembro, teño a memoria, pero non lembro neste momento, pero é algo que está documentado en moitos dos traballos que ten e por que deixa de ter eses traballos. Entón, estamos iniciando o ano do centenario de Murguía e eu creo que, como ocorre en moitos casos, non se trata de facer a xeografía, sino de un personaxe tan fulcral na constitución de todo o que é Galicia hoxe, pois de responder á complexidade, o sea, dese personaxe, pois non temos que facer unha santificación, non, sino que o que temos que ver é todas as contribucións que tivo, incluso en circunstancias pois moi difíciles, porque creo que se ten expresado aquí, bueno, especialmente nas intervencións de Emilio Xosé Insua e de Xosé Luis Axeitos, o contexto e todas as forzas e todo ese problema que había.
Voulle dar a palabra a Pilar García Negro, que está levantando a man, é a que vin, será a última, porque despois creo que teremos que acabar. Pilar, o micro. Pois obrigada en primeiro lugar, Leda, claro, por poder asistir e por poder ouvir e escoitar as dúas cousas atentamente, todas as intervencións. Por se serve de algo para algunha análise futura, eu coido que hai unha cuestión fundamental que debe constar no guión ou na elaboración de traballos sobre Manuel Murguía. Unha pregunta elementar, non del, senón, por suposto, Rosalía de Castro e de outras moitas máis figuras do 19 galego, que é a seguinte: de que vivían? Que apoio económico hai? Que exército, entre aspas, de clase social ou de algunha vía de apoio financeiro, tanto na Galiza como eventualmente en algunha fonte de procedencia española. Entón, iso que condiciona onte, como hoxe, como mañá, non sendo que o planeta se converta nun idílico Edén, condiciona absolutamente todo, desde o uso da lingua até outras moitísimas máis cuestións. Que, en fin, daría para un desenvolvemento moito máis amplo. E, en segundo lugar, vindo aos nosos días, eu non sei se alguén na literatura española actual é capaz de meter no mesmo fol, no mesmo saco ideolóxico, Cayetana Álvarez de Toledo e Luis García Montero. Eu supoño que non. Mesmo que sexan ambos escritores españois, ou, en fin, ou Arturo Pérez Reverte e Almudena Grandes. Eu supoño que non. Pode haber, efectivamente, un subsolo español-españolista común, pero despois as diferenzas, as opcións ideolóxicas e as posicións sociomorais son absolutamente contrarias. Ben, pois, claro, mutatis mutandis, eu, francamente, apelar para coexplicar un conflito ideolóxico, un confronto ideolóxico clamoroso e absolutamente elocuente, absolutamente documentado, entre posicións de un nacionalismo ou de un protonacionalismo galego e de unhas hostes españolas e españolistas fortísimas, tanto procedencia España como do aparello intermediario aquí na Galiza, e, claro, apelar efectivamente a cuestións caracteriolóxicas, ben, eu coido que iso sí que pode caer nunha mitificación, aínda que sexa a base de atributos contrarios, de atributos negativos, da persoa, non? Claro, o problema para certas posicións ideolóxicas absolutamente dominantes no españolismo no 19 e aínda no 20, o problema para estas posicións de un Murguía era existir e querer que se notase a súa existencia e abrir a boca. E xa non digamos no caso de Rosalía de Castro, porque entón acumúlanse moitísimos máis pecados, moitísimas máis transgresións, como efectivamente así foi e así pagou por iso. Pero, en fin, estas dúas observacións, pois, se tiveren algún valor para futuros ou presentes traballos vosos, ben, e senón, pois, simplemente que coido que son xa a esta altura de imprescindível citación, porque aí non hai
paralelo hai non outras cuestións, mas non hai paralelo no caso vasco e no caso catalán, e nomeadamente no caso catalán. Claro, ali hai exército. Aquí a demografía e a economía é 90, 92, 93% pobo galego, agrícola e mariñeiro, ou simbiótico. Era así o panorama. Ben, de todas maneiras, Pilar, cando Murguía puido botar man dun exército pequeno, humilde, pero ben pertrechado do punto de vista teórico, con iniciativas incisivas, con valentía para arriscarse, foi cando naceron as Irmandades da Fala. E a constatación é que entre o 1916 e o 1923 o papel de Murguía coas Irmandades da Fala é cero. Non participa en ningunha actividade, nin pública nin privada. Non envía ningún artigo a ningunha das publicacións das Irmandades. Entón, nese conflito, nesa constatación, que é problematizadora, verdad? Non vale decir, sí, claro, Murguía, as Irmandades, vai todas así nun mesmo saco. Non, porque cando miras con microscopio, daste conta de que houbo un abismo, houbo unha fractura, houbo unha fisura que non beneficiou a Academia Galega e seguramente tampouco as Irmandades, que en certo sentido se viron desprovistas da autoritas ou do patriarcado, no bo sentido da palabra, que podía exercer Murguía. E dígoche máis, Barreiro, Fernández, que o citamos desde a admiración moitas veces hoxe aquí nesta mesa, ten unha interpretación para este feito constatable, que Murguía non alentou, nin participou, nin colaborou, diríamos, de maneira clara, directa e evidente coas Irmandades da Fala. A súa explicación é que non podía, diríamos, dar un paso que connotase tanto a Academia. Falamos un pouco desa protección do carácter, vamos chamarle neutral, políticamente, da Academia, no momento en que as Irmandades, en apenas ano e medio, mutan de ser unha asociación de amigos da fala a converterse nun movimento nacionalista, que di Galicia unha nación, etc., etc., Asamblea de Lugo, novembro de 1918. Vale? É unha explicación plausible, é unha explicación que se pode compartir, pero buscando nesa documentación tantas veces ignorada ou menospreciada, que son os periódicos e as revistas que citaba antes o profesor Axeitos, e o epistolario, e esas fontes menores, diríamos, da historia, que non son os documentos sisudos, resulta que temos eu teño unha explicación clarísima e directa, inmediata, de por que Murguía non participou no acto fundacional das Irmandades e por que non tivo feeling con Antón Villarponte, con Porteiro Garea, con Lois Peñanovo, cos novos valores que estaban, como quen di, asumindo a tarefa de colocar a reivindicación do uso da lingua no centro do discurso público no país. E ten que ver con Cataluña. E ten que ver coa diada da lingua catalana do 1 de xaneiro de 1916. Antón Villarponte viña publicando desde o ano 14 con letra del 7 na Voz de Galicia os artigos que despois recopila no folleto Nacionalismo Gallego, Nuestra Afirmación Regional, que publican no ano 16. E Aurelio Ribalta xa estaba na Revista de Estudios Gallegos en Madrid desde o ano 15 facendo tamén propagandas ou artigos ou reflexións que conectaban coa necesidade de crear unha entidade para defender a fala, os amigos da fala. Logo, hai un discurso público reivindicativo en Galicia desde o ano 14-15, Revista de Estudios Gallegos en Madrid, Nacionalismo Galego, artigos que forman Nacionalismo Galego logo, en La Voz de Galicia, sección con letra del 7, Antón Villarponte, que están colocando a reivindicación das linguas, pero non como un obxecto cultural museizable, non, as linguas vivas, as linguas que falan os povos, as nacións que constituen o Estado. E resulta que Antón emplaza públicamente nun dos artigos a Manuel Murguía como presidente da Academia Galega a que respalde a movilización catalanista do 1 de xaneiro do ano 16, que é en resposta aos discursos catalanófobos dun diputado castellano chamado Antonio Rollo Villanueva,
que nas Cortes pregaba contra a oficialización de facto, non de jure, pero de facto, do idioma catalán na Mancomunitat, porque automáticamente ao crearse a Mancomunitat de Cataluña no ano 14, marzo do 14, entra en funcionamento, moitos das actas, debates, intervencións, edictos, normas que emite a Mancomunitat están en catalán. E a Constitución do Estado Español non decía que o catalán era un idioma oficial, nin decía que fose un idioma cooficial, estaba sendo de facto. E os ataques dos diputados máis ultracentralistas, Antonio Rollo Villanueva entre eles, nas Cortes provocan unha resposta masiva da sociedade catalana o 1 de xaneiro do ano 16. Antón emplaza a Murguía, dille usted como presidente da Academia, ten que sair á palestra de decir que nós tamén apoiamos esta reivindicación do povo catalán ao dereito de usar a súa lingua no ámbito oficial. E Murguía fai mutis polo foro. Entonces, quero dicir, contamos todas as cousas, poñemos todas as pezas, as cartas boca arriba e interpretamos, que non se trata de decir Pauliña para o pobre de Murguía que non quixo, pois a súa razóns tería. E o que interesa é descubrilas, analizalas, poñelas en contraste coas razóns que expuña Antón Villar Ponte requerindo. E agora, non podemos ou non debemos, creo eu, por honestidade intelectual e por amor ao propio país e á causa da lingua, escapar dunha historia que está aí e que nós temos que, de alguma maneira, reapropiarnos dela, reinterpretala, entendela e proxetala para o futuro. Entón, digo, estaríamos dispostos a que nun futuro un presidente da Academia Galega, por razóns crematísticas de supervivencia económica, fixese deixación do deber de usar a lingua galega como presidente da entidade? Pois eu digo non. E puido facelo Murguía por esas razóns que ti aludes, que eu non descoñezo, que non ignoro. Pois teremos que, ao mellor, sopesar se realmente Murguía estivo sacrificando un valor simbólico moi importante nese momento por unha necesidade persoal, económica, familiar, respetabilísima, pero que dá tamén un pouco a medida do clima miserable da época na que tivo que vivir. E se cadra adotou unha estrategia que non foi a máis correcta, non deu resultados máis interesantes para o país. Eu creo que iso é lexítimo plantear. E non prexulgo mala intención en Murguía por iso, pero volvo á pergunta do millón. Que fai que o Murguía de 1916 non bendiza desde o seu posto de presidente a eses chicos que sacan un boletín monolingüe en galego cando o boletín da Real Academia Galega, que era a institución que naceu para a defensa e promoción e estudio da lingua galega, sai íntegramente en castelán. Aí hai algo, hai un problema, temos un problema que explicar. E eu creo que é honesto que intentemos explicalo. E non que digamos, non, eran todos do mismo, e Murguía, Antón Villar Ponte. Bueno, Murguía nomea risco académico, é dos que firma a súa candidatura, que era o teórico do nacionalismo. E quere facer o discurso de entrada sobre Rosalía e mantén unha correspondencia con el. Aurelio Ribalta é o primeiro que defende a Murguía. Ningún dos méritos de Murguía, ningunha das súas apostas. Pero estás, lógicamente, estou dicindo nun fío ético que realmente hai moitas explicacións colaterais. Eso admito, xustamente é o que estou reivindicando, é dicir, busquemos todas as explicacións e non esquivemos o feito obxectivo. Quen defende a Murguía cando o acusan de non utilizar a lingua? Aurelio Ribalta. Claro, pode ser demagógico, pero non é tan demagógica cando lle di, mira, Murguía está proclamado o noso defensor, é o noso defensor dos valores de Galicia, teno que defender ante os suíces que son españois e falan español. Ese é un artigo valente e tal, en plenas irmandades da fala, E, lóxicamente, con Villar Ponte mantén unha relación de cordialidade a pesar das nubes, destes encontros que cando a través da iniciadora chega e queren fiscalizar as contas da historia de Galicia, das edicións e demais, porque hai distancias grandes. Sin embargo, inmediatamente vai a ser nomeado en Murguía, ainda que morre, porque ele se é no ano 26, pero a risco mismo, pois hai un achegamento a esa sensibilidade lingüística e esa sensibilidade política, non? Por outra parte, o primeiro movimento reivindicativo da fala é a Liga Galega na Coruña, no ano 1899.
Murguía non intervén absoluta, é presidente de honra, porque Lugrís, Carré e demais saben o que é, pero se Murguía nese momento, erróneamente ou non erróneamente, quere intentar outra vía, que é unha vía institucional, a prova é que os da Cova Celta que respetan esa circunstancia, pero moi silenciosamente. E van a elevar toda unha acción, e elévano a todas partes, a inaugurar Carral, ao cemiterio, tal, sempre lévano, e ele está ali. Lóxicamente non intervén, non escribe, non fai, pero... É que é tan así como estás dicindo, a xeitos, que a morte de Murguía abre a espita da crítica xa descarnada, da crítica directa das Irmandades da Fala, polo menos do sector, a Academia. Mentres Murguía viveu, estas reflexións que eu fago, non, sobre estas, chamémoslle, incoherencias ou esta falta de correspondencia entre a defensa, o discurso defensor da lingua e a praxe real do uso da lingua, as Irmandades vélana. Non se atopa en a nosa terra antes do ano 23 ningún ataque directo á Academia, ningún, porque está Murguía dentro, porque está Murguía presidindo. A ver si sí consigo que falar. Pero, Perdón. a morte de Murguía e a súa sucesión, non, abre realmente o momento, vamos dicir, histórico en que moitos dos socios e militantes da Irmandade da Fala da Coruña e de outros lugares digan, pero que Academia temos? En que se convertiu isto? Eu creo que están surdindo cuestións fascinantes, é moi interesante moitos os temas que saíron aquí, vese ademais que hai moito estudado e hai cosas para estudar. Marchas? Non, vai dicirle a dos. O que ocorre é que, en teoría, o tempo que tiñamos era ata as 7, estirámoslo un pouco, porque houve algunhas intervencións que foron un pouco máis longas, estirámoslo un pouco ata as 7:30, pero temos que acabar. Lembro-vos que poderedes ler os 4 relatorios, que sen dúbida haberá outros tamén, non só no boletín da Academia, que os xoves que ven, o xoves día 9, en Santiago haberá unha sesión dedicada máis a aspectos históricos e os xoves 16 na Casa da Matanza está aquí Anxo Angueira, o presidente da Fundación Rosalía, poñeremos o ramo, as xornadas, cunha sesión máis dedicada á literatura. E como aquí moita da xente que está de sodes da Coruña, aproveito para convocarvos tamén o 23 de marzo a Real Academia Galega celebrará o Día da Poesía aquí, na Fundación Luis Seoane, na honra de Darío Xoán Cabana. Será anunciado, pero xa o sabedes. Moitísimas grazas por asistir, pola vosa participación e encontrámonos próximamente. Moitas gracias a todos, grazas Marilar por conducir tamén este debate, gracias a todos os que participastes. A min quedoume o do exército de Pilar, pero bueno, eso para a sesión do próximo xoves, e que convidámosvos para a sesión do seguinte xoves en Padrón. Moitas gracias a todos e gracias aos participantes da mesa.